música nos uniu xa para sempre, hai tempo, non? Como sabedes, antes de implementar o grado profesional en Verín, os alumnos e alumnas, os veciños e veciñas de Verín acudían a este conservatorio. A verdade é que só gardan palabras de agradecemento, de recoñecemento. Este conservatorio é un espello no que mirarnos, e así o levamos. Creo que esta unión debe crecer, aumentar, manterse no tempo e, dende logo, seguir colaborando para crecer todos e todas xuntas. Estamos realmente agradecidos de tervos aquí. Benvidos sexades a esta casa. Dende logo, trasladarvos simplemente o agradecemento a todo este equipo de docentes, a súa dirección, que sigamos por moito máis tempo unidos a través da música. E sin máis, eu non vos vou a roubar máis tempo porque me deixaron encargado que dera paso a un elenco de presentadores e presentadoras que creo que van a ser tan bons como músicos e músicas, así que deixo vos xa os presentadores da gala do Conservatorio de Xinzo. Moitas grazas. Boa tarde a todos. Queremos empezar agradecendo ao alumnado do Conservatorio de Verín, o profesorado e o director José Luis Tierras por esta acollida e invitación ao vosso centro. Esperamos que disfrutedes con nós un anaco desta tarde. Tamén queremos agradecer aos membros das corporacións municipais de Verín e Xinzo a súa asistencia e colaboración para que estes encontros se podan levar a cabo. E non podemos esquecernos das familias. Estamos enormemente agradecidos polo vosso acompañamento nesta tarde de hoxe e polo vosso apoio incondicional. Como non, agradecer a todo o público en xeral a vosa presenza e de antemán darvos as grazas por eses aplausos que tan importantes son cando estamos subidos nos escenarios. Imos dar comezo á segunda xornada da primeira edición do intercambio entre os conservatorios profesionais de Xinzo de Limia e de Verín. O pasado 3 de maio, os alumnos e alumnas do Conservatorio de aquí de Verín visitaron Xinzo e ofreceron un estupendo concerto no que disfrutamos moito. Nesta tarde somos o alumnado do Conservatorio de Xinzo de Limia os encargados de traer a este gran auditorio a nosa música e compartila con todos vós. Hoxe traemos aquí a Verín unha pequena selección que representa o que facemos no Conservatorio. Xa, sen demorarnos máis, imos dar comezo. Serán un grupo de violíns desde primeiro de grau elemental ata segundo curso de grau profesional os encargados de abrir esta velada. Interpretarán Pequena Serenata Nocturna, de Mozart.
Este intercambio entre os dous centros permítenos compartir experiencias, coñecer novos compañeiros e aprender uns de outros. Ademais, son unhas xornadas de enriquecemento cultural e artístico, non só para a comunidade de ambos centros, senón para todo o público en xeral. Con este intercambio estamos dando os primeiros pasos de colaboración entre os dous centros e fomentando a convivencia e compañeirismo, neste caso musical, entre a Limia e a comarca de Monterrey. A continuación, un ensamble de vento formado por Noa, Ana, Iago, Pablo, Uxía e Anxo de segundo e terceiro de grado elemental que interpretarán Getting Latin de Bert Lodge. A ver se vos gusta. Como se trata de que nos coñezamos un pouquiño, antes imos falarvos do noso conservatorio. O Conservatorio Profesional de Xinzo de Limia, polos anos 80, funcionaba como unha aula de extensión do Conservatorio de Ourense, na que profesores de Ourense se trasladaban para dar clase a un puñado de rapaces. Ante o incremento de demanda e a necesidade de ampliar especialidades, foi cando no ano 1990 comezou a funcionar como Conservatorio Municipal do Concello de Xinzo. Agora é o turno de Brais, de cuarto de grau profesional, de piano que interpretará Granada, de Albenz, e a continuación Sofía Jiménez, de terceiro de grau profesional de guitarra, tocará Cansó del Lladre de Llobet. Esperamos que disfrutedes.